Estas obras, enmarcadas no Plan de Mellora de Infraestruturas para o segundo semestre do ano, desenvolveránse en pistas deportivas exteriores. As primeiras xa están a piques de rematar nas pistas do Castelo, onde se efectuou a reparación do peche perimetral. A primeira pista deportiva que xa se lle fixo un acondicionamento foi na pista do Castelo, se lle fixo, cambiáronse as mallas soldadas que estaban na parte onde está a entrada. Falta a actuación de mellora do peche perimetral, sobre todo en algunhas partes que hai que tensar, digamos, o que é o propio vallado, e algunhas pois metería un punto de soldadura. Estes traballos son uns 1.100 euros. Nos próximos días actuarase tamén nas pistas do Campo da Angustia, Lamas e Andrés e o Estadio da Alta. Temos xa pendentes de facer no Campo Angustia, na instalación deportiva, pois a sustitución daquela parte que peor este do peche perimetral, que está en peor estado, sobre todo a que está máis onde está a portería, que é, digamos, sempre a parte das pistas deportivas que máis sufren polo efecto do balón. Estes traballos son de 2.541 euros. A outra aquí cerquiña, en Lamas e Andrés, tamén é o relevo de algunhas mallas electrosoldadas, por un importe de 2.299 euros. A última actuación dentro destas 4 que se empezan a facer é no Campo da Alta, a estrutura metálica que soporta, digamos, a plataforma da colchoneta de salto, que son uns 1.100 euros tamén. O importe total das 4 actuacións executadas por Cerrajería Paz García supera os 7.000 euros.